Mariña Tuñas Carballo. Un concerto, unha obra teatral e un contacontos, actividades desta semana para a dinamización da lingua galega e contra a violencia de xénero en Ribeira. A programación cultural trae ao longo desta semana a Ribeira 3 actividades promovidas por Normalización Lingüística para a dinamización da lingua galega. Dúas delas que pretenden ademais sensibilización contra a violencia de xénero. Estas 3 actividades son un concerto didáctico da violinista Sara Micheletto, unha representación teatral de Baobab Teatro e unha función contacontos a cargo de Anso Moure. Precisamente esta mesma mañá tiña lugar o concerto didáctico da violinista Sara Micheletto dirixido ao alumnado de secundaria. A extensión do coñecemento e o fomento da curiosidade nas xeracións máis novas forma parte desta acción, que se preparou en colaboración co profesorado do IES número 1 de Ribeira e o IES Lelia Doura para o mellor aproveitamento das 2 horas e media de concerto. En colaboración coa AMPA do CEI Palmeira, realizarase un espectáculo teatral dirixido ao público infantil e familiar coa finalidade da dinamización do uso da lingua galega e a loita pola igualdade de xénero. Será mañá xoves no auditorio. O grupo Baobab Teatro ofrecerá a obra Pum Pum ás 6:30. O Concello de Ribeira organiza tamén actividades de dinamización da lectura, coa finalidade de animar os máis pequenos da casa a facerse socios da Biblioteca Municipal, ao tempo que se coeduca en igualdade se fomenta a transmisión interxeracional da lingua galega. Obradoiro Contacontos, a pequena fábrica de corazóns de papel reciclado. Vanse reciclar as malas novas sobre a violencia de xénero para transformalas en corazóns de papel reciclado. Acompañando o obradoiro, habrá unha sesión de contos solidarios interpretados con monicreques de artesanía, tecidos por cooperativas de mulleres dentro do comercio xusto. Será o día 16 ás 12 no Centro Cultural Lustres Rivas. Para nenos e nenas de 3 a 12 anos e as familias.